A banda de música de Chantada celebra mañá sábado un acto en honra á patroa dos músicos. Pese a que fará unha semana exacta que foi o día propio de Santa Icía, a ocasión é igual de válida ou máis, e a histórica agrupación chantadina agasallará a todos os asistentes cun orixinal concerto. Será a partir das 6 da tarde no Salón de Actos da Residencia de Maiores de Chantada. Os que asistan tamén terán o privilexio de presenciar a estrea da curtametraxe Ventos do Norte, resultado do complexo proxecto artístico educativo no que se implicou este verán unha boa parte da sociedade chantadina. Convidar antes de todo a todo o mundo que vamos a ter o noso concerto de todos os anos o día 20, neste sábado 29 ás 6 da tarde no Salón de Actos da Residencia Geriatros. E nada, fixemos esta data por cuestión de organización da propia asociación e tamén porque temos unha actividade especial. Ademais de facer o noso concerto, tamén vamos a presentar esa esperada curtametraxe Ventos do Norte que gravamos en agosto no campamento musical e artístico que fixemos con 50 rapaces máis menos de Chantada e arredores. Entón, pois, vai a ver a luz esa curtametraxe. O traballo arredor das emocións foi outro aspecto fundamental deste campamento no que, ademais da música, tamén se usou a plástica ou a expresión corporal da man de recoñecidos profesionais chantadinos e do equipo multidisciplinar que dirixiu Ventos do Norte. A obra pretende ensalzar, segundo explicaron dende a banda, os valores do traballo ben feito, a importancia da educación musical e a cultura que se move arredor das bandas de música. Ninguén ve o curtametraxe, estamos todos deseosos de poder velo o sábado. Foi unha actividade, a verdade, moi especial e moi bonita, non? Foi para nós sorprendente, quedamos moi contentos de como saliu todo, porque bueno, xa facía anos que non se facía desde a banda este tipo de campamentos musicais e este en concreto de grabación dunha curtametraxe, pois non sabíamos exactamente como iba a sair. E bueno, quedamos todos moi contentos porque tanto a participación dos rapaces, a colaboración de todos os pais a hora de vestir os pequenos e levarlos a un sitio e a outro foi totalmente estupenda, vamos. O concerto da banda chegará tamén algunha novidade musical, tal e como nos ten acostumados a agrupación, que conta actualmente cuns 40 músicos e 150 asociados. Temos un repertorio moi pequeniño, porque senón vais a facer unha tarde moi completa entre o curtametraxe e o propio concerto da banda, pero bueno, sí que haberá sorpresas porque vamos a estrear unha obra que nunca tocamos para fora, Fate of the Gods, de Steve Reinecke, pois vai a ser unha das obras estelares que vamos a presentar este sábado. Beatriz Cadaía preside a banda dende o pasado mes de marzo e nos vindeiros meses queda por diante un arduo traballo de organización dos actos que conmemorarán o 150 aniversario desta histórica agrupación.